O Camiño dos Mitos e Lendas terá o seu bonus track. Toñito de Poi afondará na historia e cultura de Ribeira nun novo roteiro que se realizará o 12 de xullo. O pasado mes de marzo, a Concellería de Turismo de Ribeira impulsou a segunda edición do Camiño dos Mitos e Lendas, encabezada por Toñito de Poi. Os asistentes aos roteiros que se desenvolveron o 12 de abril, o 3 e 4 de maio e o 21 de xuño coñeceron máis da historia do municipio. E ante a alta demanda que tivo esa iniciativa, contarase cun bonus track. A necesidade que nos ven imposta pola demanda que temos por parte dos visitantes e dos veciños de Ribeira, que nos insistiron en que leváramos a cabo polo menos unha máis, e tamén a nosa voluntade de non deixar a ninguén atrás, porque tiñamos xa unha lista de xente que estaba na reserva que alcanzaba preto do que sería unha actividade máis, e entonces vamos a levar a cabo esta actividade máis, e que darlle as gracias a Toñito pola súa disponibilidade e a toda a xente pola participación. Levamos xa máis de 500 personas que participaron nesta actividade. Desde a súa creación o ano pasado, Suárez Puerta afirma que esta actividade é un éxito e a xente así o está a amosar coas súas valoracións. Este bonus track do Camiño dos Mitos e Lendas realizarase o 12 de xullo. Desde unha necrópole megalítica e nada, bueno, pues estes templos funerarios están aquí por algún motivo e, como digo sempre, é máis misterio no que vemos que no que non vemos, e nós tratamos, bueno, pues de vislumbrar pues esta gran masia que é a vida a través dos nosos ancestros e bueno, e a xente pues quer repetir, e como dile, un bonus track, que son rockero, a min estes bonus tracks son tan, verdade, como de repente abres a caixa de bombóns e cando para tirar diste, onda, hai un. O ano pasado a ruta foi polo Monte da Cidá, pero nesta ocasión San Alberte foi o escenario escollido. Que esa capela está aí por algo, que xa desvelaremos por qué, e sí, este bonus track vai ser o mismo que nesta temporada, neste ano, que dicir, simplemente que a demanda era tan grande e nós agradecemos ese cariño do público e a xente, como dicía Fran, pois sí, despois ven a falar con Irene e con Fran e, bueno, pois agradecendo pois esta iniciativa e sí. Pois para dar en deferencia a eles, pois nos encantados vamos, e non só a xente de Ribeira, ven xente de fora. O prazo de inscripción xa está aberto e as prazas son limitadas. Como se fixo hasta ahora na oficina de turismo, pero vamos a dar por diante a xente que temos na reserva, porque había moita xente de fora que tiña interese en vir a Ribeira, que quedou fora, entonces é unha forma de atraer xente a Ribeira, pero igual a fecha non lle coincide, non é a correcta para eles, entonces vamos a dar prioridade, pero seguramente queden prazas valeiras que despois a xente que se anote a maiores pois quedará aí. Unha actividade que contará cunha quinta entrega e co que o Concello quere dar resposta ao éxito e á gran demanda que está a ter este Camiño dos Mitos e Lendas.